Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles Buster enamora son os animaliños. O gran día de Mulo. Cada vez dame máis traballo erguerme cedo, pero o peor é que sempre me esquece para que me levanto. Mozo Russell, que fas ti aquí? Señor, vaime deixar ser o seu sustituto. Con isto non digo que o dea sustituído ninguén, señor. Xa se sabe que non, porque eu son insustituible. Non lle dirías nada disto a ninguén, ou si? Oh, non, señor, nadiña, non. Pois veña logo. Dalle cando queiras. Bos días, rancho! Sí. Hoxe é o meu aniversario e vou no pasar moi ben. Sí. Ai, Mulo, que guapa estás. A ver, este... moi infantil. Este fai moco moi grande. Era boa. Oxe, Mulo, todo ten que ver contigo, sí, contigo. Podíamos ir a tirarnos desde o alto da árbore vella. Podíamos? Ou tamén podíamos ir... Deixeite coa pelota na boca, biches, na boca! Niso nada, fixeno a propósito. Sí, seguro que sí. E xa está de rapaces. A ver cantas pelotas de béisbol das collido ti coa boca. Ai, máis que a ti, mira que grande a teño. Uau, unha queixada desmontable. Que pasada, compañeiro. Flipo. Rapaces, cando decidades crecer, viredes onda nós para pasar un día especial. Un día especial? Sí, iso é. Imos facer que hoxe sexa un día especial. Dumpster, hoxe vai ter que ver todo contigo. Comigo? Sí, contigo. E coa túa boca grande e gorda. Estupendo. Así o outeiro da esquerda queda coberto. Ímonos ter que esforzar. Hoxe vai ser un gran día. Espero que sí. Stretch, ti fa a primeira quenda no sector 12. Dougie e Dumpster, vos para os sectores 4 e 5. Como? Non podemos. Hoxe é un día importante. Oh, de veras? Pasa algo especial hoxe? Pregunta se pasa algo especial hoxe. Meus queridos animaliños e amigos, compráceme anunciarvos que hoxe estamos no limiar da grandeza. Non exaxeres, Dougie, a cousa tampouco é para tanto. Pois claro que é, porque hoxe imos superar unha marca mundial. O que? A ver cantas pelotas de béisbol se poden ter xuntas na boca. Unha pasada, colegas. Non estaredes falando en serio? Sí, rapaces, temos cousas que facer. Hai que empezar a segar nos sectores 4 e 5, veña. Ei, Fris, céntrate, porque necesito que vayas... Perdoa, bonita, non podo. Hoxe faime falta a min o toque máxico de Mulo. Non, hoxe non. Non o entendedes, porque hoxe é o meu aniversario. Que ben. Pois felicidades, Mulo. Sí, feliz aniversario. Agora xa és unha vaca grande. Sí, claro, iso ten razón, parabéns, Mulo, todas parabéns. esas cousas, sí. Feliz aniversario e tal. Pois mira, Pero como, xa está? Así que agora son unha vaca grande. Estás falando comigo. Esquisemo, Mulo, ando preparando algo especial. Unha torta de aniversario, iso é especial. Xa entendín, estanme preparando todos unha festa sorpresa. Pois se queren xogar, xogamos. Parabéns, Mulo. Apaña esta círculo amargo e fedorento. Ili, que fas? Este outra vez. Esta é a miña receita nova e especial. Unha combinación ben mesturada de repolo, queixo de cabra e brotes de alfalfa. Pois vai a torta. Nin sequera vai levar nubes. Queres de nubes? Pois claro, por que non? Cantas queres? 5, 20? Dimo e listo. Dame a min que aquí non hai ningunha torta.
estou vendo o DJ Ras preparándose para poñer música nunha festa. A ver se vai ser para un bacaoque de aniversario. Non, así non é. Ao mellor algo máis de vibrato. Hola, Ras. Iso soa interesante. Oh, sí, digo non. Aquí non hai nada interesante, nada que teña que ver con que Drumstick vai a vello. Digo... Meu querido Ras, non me ocultarías un segredo a min, ou si? Un segredo. Ai, que dis? Estas cintas de autoaxuda son che cada vez máis raras. Non te interrompo máis. Se cadra non hai ningunha festa sorpresa. Destas horas xa debían de estar poñendo os adornos. Dumpster! Yuhu! Irmanciño, que fas aí arriba? Algo especial? Pois claro, ensínallo, Dump. Mira para aquí, Irma. ¡Tachán! Benvidos ao Campeonato Mundial de Pelotas na Boca. Que che parece? Irma, que pasou? Non che gusta? Aínda estamos preparando as luces. Dasme a pelota, por favor. Aí tel a túa pelota, É estúpida. peor do que eu pensaba. Ei, mira o que fago! Onde vas? Pa que non me pillas? Como que non? Veña, dale, dale. Ao final non vai ser un día tan especial. Lamento, Ras. O que che pasa é que che falta o aquel de cantar. A esencia do auténtico galo. Pero déchesme unha boa idea. De verdade? Sí, señorito. Con este cacharro que tes aquí podo gravar o meu cacareixo e poñelo despois polas mañás. Así podo descansar un pouco. Non é nada fácil, sabías? Os meus anos... Ai, mulo, non sabía que estabas aí. Que tal de aniversario? Estalo pasando ben, Así é como me gusta verte. En realidade non. Facerse maior non é nada divertido. O que? Es máis bella, xa ves ti. Bella dabondo para saber que a vida non se centra só en ti. Ai, non. Non, e tampouco tes por que esperar polos demais para celebralo e para ser feliz. Xa es unha vaca grande, busca a felicidade axudándolles aos outros. Es unha vaca grande, axudándoles aos outros. Unha vaca grande, axudándoles aos outros. Moi ben, Drumstick. Moi ben, Drumstick. A ti que che pasa hoxe, amiga? Parece que nin sequera estás aquí. Oh, perdoa, Fris, en que che podo axudar? O que che estaba dicindo que odio o pelo casco. Non sabes aquela festa de motos tan alucinante? Fora polo aniversario de alguén, pero esqueceume. De veras? Esqueceuche o aniversario de alguén? Au! Está un pouco apertada, pero o que nunca me esquece é a festa. Quero o pelo igualiño cada aquela vez, amiga. Au! 22. Au! 24! É alucinante! A marca mundial está nas 28 pelotas e nós xa imos por 24. Dará o conseguido. Claro, ánimo, Dumpster. Sí! Que grande é isto! Era moito máis grande. Sí, era moi grande. Eu estaba impresionante. Non había ninguén máis espectacular. Oh, máis espectacular. Xa igualamos a marca! Unha bola máis e superamos o máximo acadado. Unha máis, unha máis, unha máis, unha máis. Non estou segura de que isto estea ben, Mulu. Para min que cometiches un erro grande. De veras? Vou non ter que ver coa luz natural. Dumpster, Dumpster, mira para min, mira para min, mira para min. Hai tempo para un intento máis. Estás preparado? Eu vexote moi ben. Ajá, estou no vendo e sabíao. Non me gusta nada. Mira por onde andas, vaca pinta. Unha vaca grande, axudándoles aos outros. Mulo, aparta, non me deixas ver. Mulo, bótame unha pelota dese caldeiro. Imos ter un golpe de sorte. Isto non é xusto! Por que teño eu que ser a vaca grande e non pensar en min cando todos os demais pensan en si mesmos? Non!
hámster non! Eu non quería. 27, 28, conseguímolo! Esa foi a pelota que superou a marca mundial! Grazas, irmá. Foi alucinante. Sí, supoño. Este é un día que imos recordar toda a vida. E para asegurarnos... que vos parece? Pero que... Feliz aniversario, Mul. Sí, iso foi porque se nos acabou o sitio no sector D. Unha receita especial para ti, Mulo. Unha torta de nubes. Tedes razón, xa son unha vaca grande. E vos sou de los mellores amigos que podería ter. Isto é unha pasada. Alucinante. Veña que empeza a festa rachada. Vivía na cidade, pra aldea foron dar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón, con moita diversión.